Organizada pola firma Nocao, co apoio do Banco Mediolanum, este vindeiro sábado 18 de outubro vai ter lugar en Rianxo a Gladiator Kids. Trátase dunha carreira de obstáculos para nenos de idades comprendidas entre os 3 e os 12 anos. Carreira que, xa levamos anos celebrando en toda Galicia, en Asturias e Madrid temos feito este formato. É un formato super divertido. A primeira vez que se fai aquí en todo Barbanza, un evento deste tipo, que son aberto a corredores de 3 a 12 anos, ten a particularidade de que van acompañados dun adulto. Entón, tanto un como outro obxectivo que pasen os obstáculos que serán os nenos de 3 a 5 anos poñeremoslle 14 obstáculos e os maiores de entre 6 e 12 anos poñeremoslle 4 máis, serán 18 obstáculos. A proba, que xa percorreu anteriormente numerosas localidades galegas, terá ademais un carácter solidario, xa que todo o recadado coas inscripcións será destinado a SANOC, a Asociación de Axuda a Nenos Oncolóxicos de Galicia. 100% benéfica, é dicir, todo o recaudado vai ser, neste caso, para a SANOC. Encima temos a sorte de que gracias a Mediolanum e a Fundación de Banco Mediolanum, todo o que recaudemos entre 2.000 e 5.000 euros a Fundación o vai a doblar. Entón, eu creo que vamos a chegar mínimo a 3.000 euros, serán outros 3.000 que pois a Fundación Banco Mediolanum. Entón, estamos falando de unhas cantidades bastante altas, un evento familiar e sobre todo solidario, que ao final se ve que vai ter un resultado moi bo. Entidade esta última dende a que agradecen o xesto. Iniciativas como esta son super importantes para nós, non só porque nos axudan a recaudar fondos para poder ofrecer este acompañamento ás familias, sino tamén porque nos axudades moito a sensibilizar sobre esta enfermidade, que nos damos conta cada día que é moi importante porque non se coñece. Hai moitos máis casos dos que a xente pensa ou pode imaginar, é unha enfermidade que nunca se asocia a nenos ou a nenas, non? Entón, toda a sensibilización e a visibilización que podamos facer sobre esta enfermidade é moi ben recibida. As inscripcións xa poden realizarse en gladiatorraceoficial.com ou en deporticket.com.